No ano 2023 decidimos facer unha xira de celebración do 20 aniversario que culminaría ademais cun concerto especial no Festival Revenidas con moitísimas colaboracións, moitísimas sorpresas, repertorio extendido, un reto que tamén había que poder cumplir e no que houve que traballar ben duro, pero que sen dúbida pagou a pena. ¿Qué? Estamos aquí en casa de Iñaki, imos preparar, non sei, está preparado xa, pero vamos a darlle unha volta aí e mira. Chegou o día da gran festa do 20 aniversario de Daqui da Ría. O Maki mándanos onte unha foto todo afeitadito, con bigote, chavales, mañá todos de bigote, Entón, sí, chega ahora. Máis de 2 horas de concerto onde participarán máis de 50 artistas, tanto da Galiza como do resto do mundo, para festexar a vida dunha banda que leva 2 décadas espallando a nosa cultura polo mundo e transmitindo unha mensaxe de rebeldía, alegría e compromiso. Levan moitos meses preparando esta cita e vai ser a bofeque apoteósica, non a perdades. Estamos aquí un pouco a escasos metros de donde es el festival y vamos a aprovechar la coyuntura esta y el local de Iñaki para ir pasando un poco con los colaboradores, porque somos demasiada gente y para que esto no sea una especie de maratón y que no sepamos. Entonces vamos, entre comillas, a ensayar y dejar un poquito claro qué es lo que hace cada uno, qué canción, cuándo tiene que salir y cuándo tiene que entrar. É que non foi un concerto calquera. Todos son moi importantes e sempre tes as ganas e a presión de facelo ben, pero ese día eran moitas cousas, se xuntaban. Ao rematar o Revenidas, entre todas as colaboracións, todo o proceso de ir preparando ese día en escenografía, en imaxe, en sonido, entón foi moito traballo. Non te das conta ata que remata. Cando rematou foi como unha liberación, pero para ben, de felicidade tamén, de todo o traballo feito. A sensación increíble. Sí. Ahora único, despois de 20 anos, ahora que facemos? A nivel económico non está moi ben o grupo, entón pois houve un momento que Gabri se vía solo, estaba con Maki, pero Maki estaba a 1000 kilómetros e estaba Anxo por ali e Joaquín, pero Joaquín tamén tiña un traballo. E aínda así, con perseverancia, con loita, conseguí reformar a banda, formación pero co mesmo concepto, e un concepto incluso máis nutrido. Todos os novos integrantes estamos aportando algo, que fai que levemos isto a unha nova dirección, mantendo un pouco a esencia e respectando moitísimo o traballo que se está feito e que colocou aquí da Ría onde está agora. Os novos estamos dándolle tamén unha nova cor, un novo sabor, e creo que o camiño vai fluindo. Como ano pasado tivemos moitísimos cambios na banda, e por gustos de cada un vas probando tamén cousiñas, e a min encántame, por exemplo, cando saio a cantar e quedamos Paul, Laura, Pau e máis eu sós, de repente, cunha base, cantando. Eu entrei e moitos dos temas xa os coñecía, porque como dis, son himnos e os escoitas 1000 veces, e outros os colles de primeiras, escoítalos, colles as letras, pero ao final eu podo estar preparando ese tema, pero é no momento no que faço o directo e ves a emoción da peña, no que toma sentido. Creo que pasa unha cousa, que chegáramos os novos co plato servido xa foi unha sorte. Porque noutras bandas vas escalando, vas vendo pouco a pouco novas metas que consigues e tal. E nós como que chegamos xa con moitos pasos por diante, sabes? Aquí que tal todo, pero se soluciona, ¿Qué tal? Máis lume, moito máis lume. 20 aniversario na rúa. Como estás, Anxo? Muy bien. Muy bien, tío, mira. Va, outra! Lume, máis lume, moito máis lume. Como é? Vamos con a última. Tantos años también se han tenido que sobreponer a muchas cosas, muchos cambios. Ahora yo me voy porque lógicamente pues no puedo compaginarlo con
con una vida normal, y todo eso también demuestras fortaleza, ¿sabes? Cada noticia de esas o cada piedra en el camino puede hacerte tambalear muchas cosas. Sí. Tú no te mantienes ahí si no tienes pasión por lo que haces. Y no tienes constancia en el trabajo, independientemente de a dónde vayas a llegar, o que incluso muchas veces lo haces sin ninguna pretensión. Si no lo haces así, no duras tantos años, tío. Pues no sé si te lembras de aqueles tempos aquí en Patos. Que como non me vou lembrar, chaval. Ti vivías aí, xusto aí. Sí. Bueno, tamén lembro moito o local de ensayo ese que aí tiñamos aí, lana de roca, Sí, como picaba iso, Esos rapaciños aí. Que pasa, loco? Como estás? Que, Joaquín? Que tal, señor? Realmente hai poucos anos estábamos aí os 4, ata que, eu que sei, a xira 2019, por exemplo, que foi a última que fixemos xuntos, eu creo que foi super cañera. E o que viña en 2020... Claro, foi peor. Aí xuntouse todo, macho. 51 concertos cancelados cando para o mundo, ¿no? E de feito que a nos meten na crisis máis grande do grupo, que estivo a esto de morrer. Cando hai que volver á normalidade, como estamos cada un de nós, ¿no? Claro, sí. O parón supuxo casi a morte de aquí de Ría. A situación estaba en que uns non podíades, outros non sabíamos. No estaba muerto, que estaba... De parrandas. Pero sí que... Foi o momento máis duro en cuanto a eso. Foi un momento duro no que, claro, hubo que tomar decisións. Fíjate como é a vida, tío. O día 23 tocábamos en Compostela, non sabíamos se ibas vir ou non, se nacía ou non nacía, se estabas ti para moverte. E quen tocou? Tocou Iñaki. Guapísimo. Tocou Iñaki, tío. O último bolo de aquí de Ría que tiñas que dar ti xa o deu Iñaki. Era unha señal. Hai exactamente 15 anos menos 4 días estivemos aquí en Catoira na Romaría Vikinga e aquel día coñecimos a un rapaz de 6 anos. Ese preciso día coñecimos a un neno de 6 anos que nos pediu que lle asinásemos esta camiseta. De aquí da Ría, non sei se estaban pesetas aínda. 15 anos despois, ese neno, tras moitas visitas aos nosos concertos co seu pai, acaba de cantar con Bosco o miudiño. Moito amor para Iñaki! Lucha e perseverancia dan su fruta al final. Esa filosofía, e creo que é un pouco a filosofía de aquí da Ría tamén. Isto é amañar un cable de mala maneira. Lío vai haber en Pobo, porque hai moitísima peña. E peña que entra, que sai, que volva a entrar. Entonces non hai remedio máis que este ali na traseira. Bueno, eso sí, pero un pouco, solo un pouco. Por favor, que ninguén do escenario dé un micro que non se eu, porfa, vale? Gracias. A línea de las tarimas, que non se atraviese esa línea. No, vale, porque estamos lumes, hai Se lo digo yo. Vale. Yo lo que le pedí es que las 45 líneas estén pinchadas todas en el check. Después, una vez el check esté chequeado, queda el cable allí y hacemos con el micro menos torque, detrás de la tarima, donde sea, pero que estén pinchadas todas. Perdón, teño que intervir un momento. Falta unha tanxugueira. Claro. Isabela. Vale. Tivo que acompañar a un familiar ao hospital. Entón, hai que apuntar eso, Isabel. Simplemente. Que no va a jugar. Es decir, Ina 4 no juega. ¿El 4 o quieres quitar el 5? No, está apuntado sobre la 4, queda así. Yo voy a abrir los tres, Yo voy a abrir los tres. Vale, ¿qué queréis? ¿Cuál quito? El 4. Yo quitaría Isabela en el 4. Venga, quitamos el 4. Tenéis que tener cuidado porque va a haber fuego duro hoy. Entonces, cuidado, sobre todo con el bigote, cuidado.
pode haber rock and roll si chove, chavales, por qué? Porque se mollan os rockeros, que os rockeros parecen moi duros, pero se se mollan... Cuidado. Eu recordo máis festivais, tipo de Rame ou así, de ver pasar a moitos grupos, desde Ampolla Records a SA, sabes, grupazos, joder, tío, con Canon era unha cousa, tío, de como se chama así. Lémbrome de que ti me decías, o técnico desta peña chámase Albert Castro, e ese tío ten que ser o noso técnico un día. Deume clase na escola de son... Verdade, verdade. Aí o coñecín, dix, buah, teño o teléfono de Alberto Castro, tío. Creo que dende a esa Albert xa leva 11 anos con nós e, joder, ahora mismo pois é o centro do equipo técnico é Albert Castro. Hubo épocas que estábamos Albert e eu sós e, bueno, o chollo é que eles non se preocupen de cousas que non se teñen que preocupar neste momento, non? Pero, por outro lado, eles sempre están preocupados de min, de Albert, do equipo, de que a nós tampouco nos falte de nada, botar unha man, aí está, tío. A veces, pues, falla parte do equipo e sempre está remando esta xente. É unha familia moi humilde, tío, moi humilde. Aquí arriba non somos 8 ou 9 personas que subimos a tocar, somos pues, 15, 16 personas que facemos que todo o barco vaya a un porto. Pero Dani, cuidado, é peza fundamental a día de hoxe no grupo. Entrou este ano, cuida que todos estemos guai, o que organiza, oye, saímos ata agora, vamos a comer tal, o que pon sempre o seu coche en plan, no, Iñaki chega ás 10 e o resto non lle dá tempo a chegar á prova, pois o vou a buscar ao aeroporto e o traio, non sei que, non ceno, porque tal. Todo, tío. ¡Estáis incorpora autocaravana con el 13! Ya te lo marco. De suyo, e traemos a terra nos puños, o lume nos beizos e a brisa do mar nos pulmóns. E lembrome de min, baixo eses soportais, mirando na rúa os paraugas ferrar nunca máis. ¡Chao! Bueno, llevo desde el 2017 trabajando con Daki y durante todos estos años siempre ha habido un objetivo muy claro que, aparte de expresarse 100% en galego, es intentar llevar el mensaje fuera de Galiza. Y durante estos años se han asomado varios festivales importantes, como puede ser el Viña, donde han estado tocando varias ediciones casi de manera ininterrumpida. Y estando allí en el escenario, verles conectar con el público, ya sea galego o venidos de otros pueblos, es algo que te hace que todos los kilómetros que te puedes hacer merezcan la pena. Que bulan de que vamos mellor de tempo. A 5:30 ten que estar ali. Doblete no mesmo puto día, pavo. ¿Qué tal? Oh, que ben que bellas. Vamos ya, vale. ¿Llevas a cenar también para allí? Sí, me lo llevo, voy a por él ahora y vamos para allá. ¿Cómo en un cuarto? ¿Qué hora es? Non sei, tía. Eu creo que o que se recuperou este ano, que era a miña premisa ante todo, recuperar a ilusión, de que Gabri tuvera a ilusión como o primeiro día. E ahora mesmo, o Gabri beso un adolescente outra vez, sabes? Eu creo que está pasando increíble a nivel de banda, creo que hai unha familia moi bonita. Quincio, Salvaterra, Revenidas e despois hai outros 5 Eu quero o de Salamanca. No, hai Salamanca, Festa, hai máis. Despois de Revenidas hai Fene. Hai Fene, hai Castañazo. Qué placer poder estar aquí no Lérez
poder desfrutar deste lugar, deste enclave. E o bonito de poder tocar de día que pode vir a cantar conmigo a que é a miña mellor amiga, o amor da miña vida, con permiso. Con todas e con todos, Sariña! ¡Ruido para Sara! ¡Yo! Ese todo amor que tedes para Sara, ¡ruido para Sara! Ahora sí, ruido! Soy... Cantamos unha, Sara. Ai, non atoparei ningunha amiga igual que a ti. Todo el mundo a bailar con Sara. Ai, non atoparei ningunha amiga igual que a ti. Ai, non atoparei ningunha amiga igual que a ti. Ruido para Sariña! O meu pai era un enamorado da literatura e da socioloxía e me explicaba eso, xa dende pequeno, non? Sabes o que teñen en común todas estas cancións que ti escoitas de Boicot, Escape, que en aquel momento era como un boom, a liberdade, tío. Están cantando sobre a liberdade. Eso quedoume super grabado, tío, en plan, claro, tío. Meus vellos me contaban as historias dos grises, pois agora me tocaba a mí, non? Empezamos a explorar este modelo de la alternativa. No vende, que no vende, Galiza non se vende. Este ano era o centenario do Celta de Vigo. O Celta, para min, é o meu equipo de fútbol. O sea, por o meu avó, o meu pai, me levaban ali, eu noto galeguidade nese estadio, noto moitas cousas que son utópicas, porque un equipo de fútbol hoxe en día o que é unha grande empresa multimillonaria que trafica con un montón de mierda, non? Pero sabe, quen sexa futbolero sabe que, aínda que penses iso, pois non o podes evitar e hai un sentimento de pertenza, e incluso neste caso, neste equipo, pois eso, de galeguidade, de defensa do noso e de tal. Eu fui contento a cantarlle ali ao centenario do Celta e tal, pero sabía o que iba a pasar. O primeiro que fixemos foi aplaudir o celtismo, pero cagarnos en que hai un pelotazo urbanístico que está propiciado polo Real Club Celta e o Partido Popular de Mos sobre un monte en Mancomún, que é o monte de Tameiga, que ademais é exemplo de xestión, e iso non o podíamos calar, que vou subir o escenario e cantar, sí, Celta, Vigo, jajaja, historias dunha terra de concas e de mar, bravo. No, tío, no, eu vou subir ali e vou dicir, nós somos o Celta, pero non por enriba de calquera cousa. Estamos cos comuneiros de Tameiga e me vergoña que o clube, o que dirixe agora o clube, faga estas cousas. Xa nunca máis, mentras este home aí, estou seguro que nunca máis imos volver a cantar aí, incluso nin a sonar no campo, que ata agora sonábamos todos os partidos. E sabes que, tío? Pois que volvería a facer. Joder, qué agobio. Es que no vuelvo, ¿eh? Por favor. Carlos de KR. Llevamos moito tempo seguindo aquí de arriba pola mensaxe que transmite e polos valores. Eu sinto-me identificado porque eu son daqui da ría. E García? Estuve con vos no Viña Rock, na festa despois, na Carpa Isa, Golfos, estuve con vos. Estáis, chicos. Vale, os cuento la dinámica. A ver, dinámica, ¿cómo es dinámica? Vale, necesito que estéis concentrados todos en esta zona. No me vale camerinos, no me vale voy al baño 2 canciones antes de que me toque, no. O sea, os voy a llamar 2 canciones antes y tenéis que estar allí rectos, ¿vale? Porque si no me pongo muy histérica, ¿vale? Entonces, estar atentos. Yo os voy a llamar 2 canciones antes y os tenéis que quedar allí. No me vale, no, es que voy a por una birra, no me vale, ¿vale? Por favor, sois muchísima gente y solo estoy yo para controlaros. ¿Estáis?
quedome co todo o que non é o concerto e o grupo. Sí. Queda moi, claro, típico, non? Sí, familia, todo, sí, pero, joder, en 15 anos, a nivel personal, pasan moitísimas cousas. Familia, de verdade, tío. Eso recordo momentos duros ou difíciles nos que, coño, tiña unha pata a un lado apoiándome, outra noutro, eran os musulmáns de aquí da ría, sen música de por medio. Onde a vas poñer? Oye, Vlado, leves eso. No. Na miña habitación. O levo con correa todo o rato, que chei a porta para que tal. Si ya será la cámara. Na tua habitación? Sí, porque non se cansa. Lo vamos a llevar al veterinario. No, que ya me lo han dicho. Eso es una buena que sí. Pero lo que está sucediendo esta semana también creo que digno de mención. Personalmente estou pasando uns días bastante fastidiados. Quen teña can ou quen teña cadela, quen teña sabe o que é perder ou saberos irse. Vuestra amor. Estes días viven na miña casa aos meus irmáns e as miñas irmás. Recibín tamén destes días esa nova. E cando vos falaba de familia, cando entrabades aquí, me refería a isto, que fixéchedes estes días. A como cuidachedes de él, de min. A como vos quero. Imos cantar por o meu amigo Vlado, ok? Moito amor na vida. Historias dunha terra La prueba de que aquí la ría es más que un sentimiento y es sincero, es que nos hemos reído, hemos llorado, nos hemos necesitado, nos hemos abrazado, hemos vuelto a reír, hemos vuelto a llorar y aquí seguimos. Y un ejemplo de eso mismo para mí es ti, de Valencia, tío, leva 10 anos, macho. Él sigue viendo. No falo galego porque me acabo de levantar. Porque... Como eu recordo cando daqui a ría empezaba, que incluso yo ponía a miña nai no coche e me decía, pero por que dicen tantos insultos? Eu falei con Gabri un pouco diso, non? De decir as cousas sen ter que decir, pois unha palabra malsonante para un neno, non? Entón conseguir chegar a toda a xente. E no Surfín creo que demostraron que poden chegar a toda a familia. Vamos para lá, aquí da ría, Original Batman sound. Dynamite Shake, play DJ Fresh. Empieza a cambiar. Ahora rolan por este lado, ahora... Follow me right. Stand up, no more waiting, no more faking and no debating. There's no mistaking, just know there'll be no escaping. Moves as I switch up the timing, can't run from it, there's no place to hide it. Feel the fools as to be coming out fighting. Divvy sound. Cando montei o grupo,
preguntei nos meus pais, que nome lle poño? Escribiu 3 esta muller nunha libreta, nun almanaque que tiñamos ali, que era Sidecar, dixen, non ten futuro, hostia puta. Nécora con K, porque éramos punkis, ou Daqui da Ría. Ela é a culpable. Vas pos 40, tío, e sigues metido neste rollo. Hoxe levanteime ás 5 da mañán. E mañán faría outra vez, sabes? Por que? Porque logo subeste a tocar e tes a xente que disfruta, que o pasa ben. Vas a 20 ou vas a 20.000, da igual, tío. O sea, é unha pasada. Despois da pandemia daqui da Ría volve a funcionar e estamos contentos do noso show. Este novo grupo está encaixando personalmente que te cagas. A equipa técnica tamén cambiou, medrou e funcionou que flipas. Como vou parar de facer isto se era o meu soño, tío? Outra cousa, por exemplo, a xente que me apoiou ao principio, o meu vello, tío. Meu vello e miña vella. Miña vella está aquí, aínda cantou outro día comigo, é unha maravilla poder compartir todo isto. Pero él viviu os primeiros 8 anos, 9. Logo enfermou e morreu. Era dos primeiros que me decía o de cantar en galego e tal. O sea, mirase isto, tío, sabes? En plan, como esa peña toda nos quere, como esa peña nos sigue, como cantan as nosas cancións, como cambiamos a galego, como evolucionamos. El amaba daqui da Ría, ¿no? Está enterrado coa miña camiseta do meu grupo, hostia. Son 20 anos cantando e 20 anos defendendo a unidade da música galega, que a unidade e o apoio mutuo é o único xeito de medrar. E para proba os feitos, un deserto cultural cheo de oasis que eran pequenas bandas que loitaban por medrar en diferentes lugares. E que gota a gota fomos facendo mar. Esta noite é máxica, ok? Somos máis de Rejeifa que de Bif. Estamos a favor de camiñar unidas cara adiante, dándonos apoio, dándonos forza e dándonos amor. Porque se non a damos nós, a xente que canta nos torreiros e que despois está a pé de pista non nos la vai dar ninguén. Quiero vos, todos, falta de ganar. Vamos. Se va a acabar, hostia. Va. Daqui da Ría. Puta escuela. Imos levantar as mans todas por ese pobo de artistas que é a Galiza. Xa sabedes como vai. ¿Estamos preparadas? ¡Arriba! Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe. Sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe. Sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Somos rebeldía sumergida, somos cultura popular. Somos o pobo que canta e que non morrerá xamais. Son melodías que nacen do peito e voan ceibes como un cormorán. Sinxelas e humildes historias desta terra ZR. As que nos deron por mortas deben saber que somos quen de resurdir e florecer. Canto! Unha e outra vez. Tras la longa noite de pedra alguén montara unha festa rei. Esperámonos preparándonos para construir a escena. Na medio da rade, cunchas e sintetizadores, bombo e caixa, bandeiro e culler. Nunha peneira gastada faremos unha bandeireta para cantar a pena e mudar en arte a dor. Son irmá, queda calada, sacamos ya copla nós. Se nos tapan a boca, tocamos máis forte. Se nos pechan as portas, queimámolas. E saltamos por riba do lume 7 veces, 7 veces.
Canxugueiras, Alberto Busto, Brasil Carrapa, Xiana, Lisca, todo mundo, o Ravelo, facede ruido para todas as músicas da Galiza, ruido para os Revenidas e todos os festivais da terra. Somos un pobo de artista. Ruido para as Pulquereteiras. Hai moitas persoas que pasaron por aquí que formaron parte disto e que foron deixando durante a maioría durante anos pois moita parte da súa vida, non? A súa pele. E a verdade é que agora, cumplindo 20 anos, pois botar a vista atrás fai que te decates desas cousas, non? A cantidade de esforzo personal de cada unha das persoas que estiveron aquí vivindo connosco esta tolemia. E o que non cambiou tampouco son as ganas de seguir transmitindo as nosas ideas, os nosos valores, seguir intentando que a xente, pois sen esquecerse das problemáticas sociais que existen, pois tamén poida disfrutar da música e poder soltar un pouco, tal vez, esas malas sensacións, pois a través da música e de cantar e da raiva que por aí sae, non? Eu creo que ese espírito guerreiro de aquí da ría, pois eso permanece, eso non cambiou. Tal vez se acrecentou.